A ver se está coas brasas. Ai, Dios mío, Pero aínda estades así. Home, Venga, veña aquí. Pero vale máis facelo que mandalo. Vale máis facelo que Non, mandalo. non, que quero facelo eu, que quero aprender. Pero veña aquí. Suave, suave, suave. Xa están aí os gaiteiros, xa están os gaiteiros nos mandan ás 4. Aí están os galuleiros. Ah, que veño, que Que guai. Dalle, dalle con isto. Ole! Pero bueno, rapaces, esta festa que temos aquí montada aquí fora, pero que temos que comezar o programa, Manel. Esto vaia pinta, Mira por que favor. sardiñazas temos aquí, eh. Pero que hoxe cociñamos en xuntos. Pero claro, é San Xoán. Pero bueno, que maravilla, que xeito de comezar a tarde. Ademais, sabes que che digo? Que imos a deixar coa boca aberta a estrela da televisión que vai a visitarnos esta tarde, Non Manel. vamos quedar mal que elixíchedes o mellor chef. Sí, vai flipar cando veña. Bueno, que estará a piques de chegar. Llegaba! Hola! ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? ¿Qué tal? Mira, Irma Soriano. Gracias, muchas gracias por Esos dos que invitarme. trae o postre todo. Tarde, noche de San Juan con vosotros, todos juntos, juntos. Planazo, Pili. Que tal? Que maravilla. Pois Maravilla, moi ben. festa, festa, Rocío, en Temos xuntos. ademais aquí a tele para seguir o Por programa, eso. pero temos que entrar. Ai, eu quedo con Que Puri, estamos quedo a con piques Puri de aquí empezar. vendo xuntos. No, que eres ademais a presidenta do xurado, empezamos Puri, co sigue. tal. Vamos, Veña, sí, vide sí. por aquí, Sí. portámonos ben. Venga, Empeza vamos. xuntos. Coño, que llega esto? Pili Pampín saíu buscar talento. Pero queremos máis. Continúan os castings en exteriores de Xuntos Quero Ser Artista. A vindeira parada, onde será? Que tal? Moi boas tardes. Ai, Dios mío, que duro deixar esa sardiñada aí fora. De seguido volvemos, 3:38 da tarde. Que tal, como están? Tania, Rubén, como estades? Moi boa tarde, Rocío. Moi ben, Rocío. Querido xurado, que pilia que temos montada aí fora, Ai, que eh? te vai, que rica estaba a sardiña, Rocío. Eu quero, Madre eh. mía. Bueno, deixamos aí a Manel os mandos Os mandos, sí. da cousa. A ver, aquí a ver. un ratiño. A ver, a ver. A ver como vai. Bueno, dispoñémonos a en Xuntos a vivir pois este día de San Xoán previo á noite máis máxica do ano e comezamos como sempre con noso Xuntos Quero Ser Artista e moito ollo porque continúan os nosos castings pra seguir atopando talento como que temos aí agardando detrás do escenario. Irma Soriano. Hola, buenas tardes. Hola. Preciosa. Quero ser artista. Ai, Hola. ti dixeches Sí. están xa co talent e un paso antes de tempo. Bueno, yo lo que pasa es que lo mío es el teatro porque voy a hacer teatro. Pensionista ¿Ah, sí? es la comedia. Bueno, Sí, bueno, Loreto bueno, Valverde, bueno. Rosa Benito y yo que hago de Rosa. Irma, ¿qué te Sí, parece ese me Tomás aí? encantaría, sí. Veña, claro, Lo Irma mejor dixo, de un que fago? concurso es estar aquí. Gracias. Irma Soriano, que estaba entre quedarse na sardiñada ou vir aquí con noso xurado, e dixo, de momento,. Veño por aquí con eles. Pois fenomenal, porque temos unha de talento, Irma, aí agardando detrás do escenario, e dicía eu que a semana que vén, Pili, volvemos cos castings de Xuntos. O mércores volvemos a sair á rúa e estaremos, mira aí o temos aí, na proba do Caramiñal, nos Xardíns Valle Inclán, estaremos de 12 a 2 da tarde, e despois pola tarde estaremos en Ribeira, no Malecón, ás 4 da tarde, de 4 a 6. Moi ben, pois O sea todo que vayan mundo collendo lápiz e bolígrafo e Pili apunte. Pampín buscando talento aí en Ribeira en A Pobra, así que todos moi atentos este mércores. Pois aquí vedes a Soemi Crew que van tomando, madre mía, pero cantos sodes? <laughs> Que tal? Moi boa tarde. Boas tardes. Cantos sodes? 13 ou 14, máis. 13 ou 14, Pili, que che parece? Vaya xeito de comezar. Está medio teis aquí. <laughs> Pois sí. Falta Abel Caballero. <laughs> E as luces de Vigo. Viva Vigo, como diría. Viva Vigo! Bueno, que pasada, que facedes? Contádenos un pouquiño. Pois nada, xuntarnos e bailar. Basicamente, <clears throat> imos un día á semana a entrenar, bueno, a practicar os venres. Facemos bailar e disfrutar, nada máis. É por desconectar un pouco de todo. Ajá, aquí vexo, Xurado, que temos idades moi diferentes, non? Que sodes pais, nais, non sei se hai algún rapaz, algún fillo por aquí tamén. É que somos pais, ela é filla de, pois, desa que está aí detrás. Anda! <laughs> Surxiu a idea de xuntarvos todos a bailar? Eu son o último en chegar, o Ai, sea, eres o grupo xa estaba feito. Los A min ficháronme ao final, cheguei e metéronme neste embolado, pero sí, A min o que me encanta, Irma, é que saquen tempo para quedar ensayar, non? Sí, Porque pero fíjate coas lo que ha axendas dicho. que temos todos. Fíjate lo que ha dicho importante, es un poco para desconectar. Es que lo necesitamos desconectar. Sí. Entonces, de esta manera, me imagino que seréis muy disciplinadas todas, ¿no? Y seréis muy disciplinados. ¿Quién falla más? ¿Quién hace más? <laughs> Non sei, sodes disciplinados. ¿Tú estuviste A ver, vou dónde? preguntando por aquí. Ah, Sí, lesionado, para xuntarnos todos somos disciplinados. Para facelo ben, bueno, intentamos. <laughs> Moi ben. Bueno. Por certo, quen foi o impulsor de todos vos? Ti, veña, pois voi imos a preguntarlle non, Xurado, Claro. aquí, como se che ocurriu a ti o de montar aquí esta crew, nunca mellor dito? Bueno, iban os rapaces á escola e topábamos todos e decidí, por que non vamos? Se tamén nos gusta, pois vamos probar, e por que non? Claro, bueno, se os rapaces o fan. Eu teño unha pregunta, porque normalmente estas xuntanzas o máis guai vén despois, non da clase. Sabio eu, despois da clase hai como un terraceo, imaxínome. Na Verdad? Que mola máis, o momento da clase ensaio ou, bueno, acabamos a clase? Vaya pregunta tes tamén, Tania. Eu sabía que había trampa nesta quedada, sabía que había trampa. Bueno, que vos parece se vemos que tal se lles va? Veña, E logo claro, comentamos, sí? claro, vamos. Veña, pois un aplauso moi forte para Soguemi Crew. Métome aquí polo medio. Claro, que Ruxo Plató despois da actuación de Soemi Crew, porque Pili canta xente veu hoxe acompañando a No, estas eu quería persoas. dicirlle, aí hai 16 creo que no escenario e viñéstedes 50. 50. No, sí, a xente créanme que viñeron 50 nun autobús. Eso que é pa O do darvos autobús ánimos? é verdade, sí ou non? Sí, verdad? Porque aquí viñeron sogros, cuñados, netos, fillos. Aquí veu de todo. O que decías ti que veu teis. Claro, total. Non, é que alegría e que bo rollo desprenden. Agora lles dicís que vos pareceu a actuación, pero primeiro que vos teño que preguntar, rapaces, é que facemos coas caixas? Xa sabedes, collemos caixa, veña, pois collemos unha caixiña, o primeiro de todo, escoitamos o xurado. Moi ben, aquí intentan porse de acordo. Decide, perfecto, temos a caixa, xenial. Pois nada, Pili, que vos pareceu? A mí encantoume, e fixeime moito na señora esta de rojo de aquí. Es súa favorita esa. Estou maliña, que tomo un antibiótico. Ah, no, pois non se notaba, señora, non se notaba o antibiótico, debeuche dar marcha porque eras a que máis o vivía de todo o equipo, de verdad. As caras que As caras que ah, no, que maneira. Decía eu, Pili, di que é a avoa do grupo. Bueno, pois por eso mismo lle estou dicindo No, moi ben, que é a máis marchosa de todos, a que máis o vivía, de verdad. E digo eu, por que danza urbana e non outro estilo de baile? Aquí se fai todo o que se pode. No, pero gústame porque sodes de edades diferentes. Sí. Está guai, así un grupo mixto. Sí, pero pero 18 hasta tai tantos, como decía. Espérate una cosa, fíjate que al principio el grupo ha puesto a las más jovencitas, las más casi niñas jovencitas o mayores de edad, delante. Pues una de ellas, la hija, tiene a su madre detrás y la madre ha bailado tan bien o mejor que la hija. Claro. Muy bien, muy bien. Así que ya mismo tienes que pasar a la primera fila. Quen é a nai? Nai e filla sodes as muy dúas. bien. Moi ben, póndevos por aquí. Fuera edadismo, baby. A Que verdad maravilla. Que a min encantoume, transmitides un bo rollo increíble, trouxéstesnolo aquí ao plató e paréceme super guai o que facedes xuntarvos porque ao final o día a día, o estrés que vivimos, eu non son nai, pero me imagino que sendo nai moitísimo máis ou pai moitísimo máis estrés e é un momento de desconectar, de pasalo ben, de disfrutar e que tedes un flow increíble. Sí, señor. Rapaces, sí. bailades algún estilo máis ou solamente urbán? ¿Te parece poco? Urbán. Estades dedicados a urbán totalmente, porque eu tiña ganas. Como? Ah, Bien, sí. bien. Non pidas que igual si pasades queremos máis, eh? Encántame a actitude, chavales, moi ben. Sí, a verdade é que vaya xeito de arrancar, a ver que pasa, a ver se pasades aí a segunda rolda. De momento, creo que detrás do escenario tiñades tamén aí a xente, as novas xeracións dando folgos, eh? Pois nada, vamos a pedirlle que vayan aí xa detrás do escenario. Un aplauso moi forte. Bueno, están vendo o noso querido Manel, que aquí nos estamos co concurso. El está aí, dalle que te dalle cas sardiñas, Pili, espero que non se lle queime nada ao Que noso no, querido no, Manel. eu non creí que era tan bo cociñeiro, Rocío. Estaban as sardiñas de película. Bueno, pero logo espero que nos dé algún truquiño de como hai que cociñalas E que traia esas unhas cousas. pouquiñas pa aquí, eh? E que traia, bueno. Pois aquí estamos con Tino, directo dende Moraña, Pontevedra. Exacto. Benvido. Moitas gracias. Como estás? Ben, moi contento, moi sí, contento. contento de estar aquí connosco este Sí. día de San Xoán máxico. Exacto, moi contento, con moitas ganas xa. Que ben, que ben. Además, Pili, o que nos gusta no programa que veña xente a facernos rir co complicado que é, non? Sí, a verdad que sí. A ver qué clase de humor nos Eu trae. vouno intentar a ver que Que clase pasa. de humor nos trae Tino esta tarde? Ten un nivel alto, porque tivemos os netos do Rosal que o deixaron aí a tope, o sea que vamos a estar aí ben Sí. pollo. Los he visto, los he visto. Encantoume, Tino, da túa historia, non? Que contabas como chegaches ao mundo do humor a raíz da pandemia, non? Case, bueno, pois por casualidade, por necesidade. Que che dá o humor que non che dá, por exemplo, o teu actual traballo que te adicas ao mundo do tatuaxe, non? Pois que me dá o humor, dáme ver a xente rir, dáme ver a xente feliz. Dá ese, últimamente todo o mundo está moi serio, sabes, moitos problemas, moitas. dificultades, non? E ao fin e ao cabo, pois ser protagonista e sacarlle unha sonrisa a unha persona pa min é o máis máxico do mundo. Claro, entendo que esa gasolina, no? Cando un está cara ao público, Ti Irma, que nos falabas agora de que vas a facer teatro tamén, ese estar enriba dun escenario, unha comedia, que a xente se ría, eso ten que ser un subidón, non? Tiene que ser un subidón seguro. Pero digo que tú, tal como has dicho que está la vida, que está la cosita regular, ¿de dónde sacas tú para que la gente se ría, para idear cosas que trasladarle felicidad a la que a min gente? A cabeza non me para. Ai. Non me para nunca. Entón, como miña abuela sempre me dixo, mira que es payaso, ao final teño que dar razón. Pois qué suerte, qué sempre suerte. Teñen razón. Qué suerte. Sí. Ser payaso. Bueno, pois vamos Pois sí, a ver a que nos verdad que trae sí. preparado Tino para facernos rir, non? Pois Moi ben. nada, que o disfrutes. Moitas Un aplauso gracias. para el. Moi ben, pois despois desta maravilla que acabamos de ver, a min tócame falar do feo que nacín, porque miña nai díxomo sempre, ai rapaz, que feo naciches, pero non feo de calquera maneira, no. Feo, feo, feo como o burato dun ladrillo, feo como unha nevera por detrás, feo como a xoja dun pascual, e non feo de calquera maneira, porque un pode nacer feo, porque hai un cando nace sempre utilizan utensilios, a máis no rural que poden utilizar dous puntales, un tráter, un sinfín, calquer barbaridade. Pero non, eu nací moi feiño, ti fíjate hasta que punto nacín feo, que cando saliu a comadrona comigo no colo pa enseñarmo á familia, a miña abuela mirou así de lexos e dixo á cuñá, eixe, mira esta sinvergüenza co gato polo hospital. Sí, foi moi traumático. Entonces nacín pois moi feo. Nací moi peludiño, eu tiña pelo na cara, pelo no peito, pelo na barriga, pelo nos... Había moito pelo por todos lados. Entonces eu recordo que miña nai sempre conta que había unha enfermera intentándome meter na cuna, non? E claro, collía ao rapaz, metío, sacaba, pegáballe a volta, e miña nai intranquila preguntoulle, mire que pasa co rapaz que vexo que non... E que o rapaz este non ten xeito. Saliulle estragado, non ten nin dereito nin revés, non sei como colocalo. Era moi mal feitiño, home. Despois de feito, hai unha anécdota moi boa que ela conta sempre, que di que cando estaba no hospital, eu estaba na cuna, pasou a da cociña ca bolsa da basura, e mirou pa dentro, mirou pa miña nai e dixo, mire, eu levo aquí unhas planas das patacas, usted quere que llas deixe aí pa o animal? Eu nací moi feiño, por desgracia nací moi feiño, pero bueno, agora foi caindo o pelo, e oye, ahora xa debía parar que xa empeza a facer croa onde non toca, pero bueno, vais aguantando. ¿Qué dice tu madre? ¿Eh? De que hables tan mal de ti mismo. ¿Qué dice tu madre, la madre que te parió? La madre que me parió me dice, quiérete, quiérete, pero non hai maneira. Tino, antes de que fale o xurado, que facemos coa caixiña? Arriscamos ou non? Todavía non saíu o pase de ouro nesta tempada. Mira, Quizais viñemos, hoxe é o día. Viñemos a pasalo ben e a xogar, eu voume arriesgar a coller unha caixa. Veña, pois dalle, agora escoitamos Calquera. o xurado. Calquera que ti queiras. Xa sabes que hai puntos positivos, algún negativos, pero que tamén se agocha ese pase directo á final que aínda non saíu nesta tempada. Igual hoxe, mirade xa, por certo, como está esa praia de Riazor a tope. De seguido estaremos aí con Noelia Salgado para que nos narre o ambientazo que hai hoxe. Bueno. Eu vou coller esta. Colliches a caixa pequena, eh? Sí. No, é que gasto un 45 por si me caen uns tenis. Pili, que che pareceu? Ben, fíxonos pasar un rato agradable, pero non te consideres tan feo non eres, home. Bueno, Tan depende. feo non eres. Si miras desde Catoira, menos. Ben, a min gustoume. A mí soupo a pouco. No, claro, va, só danlle un minuto e medio, Claro, Tania. sóupome a pouco. Pero eso é boa sinal, ¿no? Claro, porque hai veces que ao mellor ese minuto e medio se che pode facer como Dios mío, que acabe xa. Sabes? E non me soupo así. Todo o tempo me tuveches así como enganchada e gustoume o teu humor con ganas de, pois, de poder ver máis, a verdade. Creo Pois que sí, moitas que está gracias. guai. Pois, objetivo cumprido. É que Tania sempre quere máis, eh, bo, como dicía Rocío. Sobre todo se son filloas. Ah, eso sempre. Si Mira. son filloas sempre quero máis, sí. Fíxome gracia que estaba aquí Irma mentres que dicías o monólogo. Ai, pobre, pobre, estaba ela hasta sufrindo por ti do feo Do que era. feo que era. E logo lembráchesme ao noso compañeiro Denis, que unha vez aquí falamos do home lobo, eu dicía, es que naceu con pelo, igual era home lobo el. Home, sí. Mira, un minuto e medio de humor que xa é difícil de por sí. Claro. En un minuto e medio paréceme moitísimo máis complexo. Moi ben, a ver que pasa. Moitas gracias. Moi chulo, e por certo, mentres estabas facendo o teu monólogo, estábamos vendo aí con Padín, entendo que a túa muller, non? Sí, a miña muller foi a que veu comigo. E na casa que che din desta faceta túa de... Na casa a muller teño a cabeza loca, a verdad pero loca, a pobre non si chega a ser outra non me aguanta tanto. Ten o seu ganado, ten. Sí, pero. Pero entendo que te apoian. Sí, moitísimo, moitísimo. Tanto ela como a miña filla, moitísimo. Pero mira, qué bonito, Irma, porque emocionas, Sí. eh? Sí, moito. Cando fala Sí, porque dela, además, fíjate que él ha empezado un minuto y medio en el que ha sido muy humilde. Se pone él en primera persona, bueno, pues sacando un defecto que no es, ¿no? Pero que, bueno, esa fantasía le ha dado. No, peludo era, ¿eh? Me parece, eso ha sido un acierto. No queremos saber nada del pelo que has perdido, del que tenía. Felicidades. Gracias. Gracias. Que estou pensando que vendo tan emocionado a Tino, apetécevos coñecer a súa muller? Dicímoslle que pase e dádevos aquí un bico diante de toda Galicia. Sí, hombre. A ver, Padín, como se chama a túa muller? Pili. Pili. Padín, dille a Pili que... Ai, que non está, dime. Ai, sí, ah, que sí, que susto. Bueno, qué maravilla. Qué guapos. Bueno, que tal? Como viches? Moi ben, a verdad, moi ben. A ver, un pelín nervioso porque eu debe ser que o vexo todos os días na casa que me está aí. Pues, pero moi ben. Ten tanto pelo como di. Bueno, no. Pero sí que teño que decir que miña sogra me dixo que cando naceu tiña pelo por todos lados. Sí. Eso é verdade, eh? O sea, que un pouco baseado en feito real. Señor, que sobre que falte, de verdad. Sempre Está a de máis. xente aí pagando Ahora por ir a quéixase, ahora di que lle caeu de máis. Claro, está a xente por ir pagando a Turquía a poñerse pelo, Dios mío. Pero do corpo pra cabeza, claro, non? Dios. Mira, ti como viviches un momento no que, mira, aparco o ladrillo, e me poño aquí a tatuar e tamén a contar chistes, a facer humor. Como Pois moi viviches ben, a verdad, ese cambio? Moi ben, moi ben. A verdade é que, a ver, sempre nos fixo rir na casa a todo o mundo, cos amigos era sempre o rei da festa e tal, e dixen eu, pois mira, Non te aburres, non, na casa no, con el? nunca. Mellor do tempo, no? No, hasta non me deixan nin estudiar, cando quero estudiar estou aí. Pero bueno, encantadísima, por Dios. Que ben, pois, oxalá teña moita sorte, Claro. a ver que fai aquí o noso xurado coas puntuacións. E nada, que sodes maravillosos. Moita Moitas sorte, gracias. Tino. Grazas Moitas por vir gracias. aquí a Xuntos. Sergio, directo dende Baiona, Pontevedra, aquí o plató de Xuntos. Como estás? Benvido, Sergio. Pois moi ben, a verdad. Qué bonito e que emocionante, querido xurado, a súa historia, a túa, Sergio, porque digamos que no teu caso a música tivo un poder terapéutico literalmente. Sí, desde moi pequeno, a marxe de que me fico problemas, e iso pouco a pouco me axudou a canalizarlos, pois por ayuda psicológica e así. Aparte escribí un libro e me ayuda, o sea, me ha ayudado a avanzar en mi vida prácticamente. A expresarte tamén, Sí, non? claro. Deste xeito. Porque Sí. o teu paso polo colexio, digamos que non foi Sí. especialmente doado porque sufriches eso Acoso que escolar. chamamos bullying, non? O Sí. acoso escolar, non? Sí. Desde os 8 anos ata os 10 prácticamente, e despois fora unha chea. E a música axudouche. Sí, de hecho, desde aquí doy as gracias a Rubén Delis, que es un guitarrista de Gondomar, que me levou de telonero e me axudou a proyectarme, a darme a coñecer. A que se Viches subiera aí a autoestima, unha vía que te de subiera escape, la autoestima, ¿no? Sí, Era o teu xeito de refuxiarte. Sí, moito. Ademais, Que estuve a ver problemas tes, Sergio? Porque aparentemente eu véxoche unha persona normal e Sí. corriente. Nacín con unha alteración xenética, me levaron en el Hospital de la Paz de Madrid desde moi pequeno, que he tenido pues esto, el sistema nervioso bastante alterado, me levaron genética molecular e alí, pois deron que tiña, pois eso, pois un gen alterado prácticamente. Que eres unha persona aparentemente moi nerviosa. Sí, un pouco. Bueno, Pero a min paréceme alucinante, Irma, como a música, non? Pois pode servir, como ti dicías, para elevar esa autoestima, para que neste caso Sergio atopase o seu camiño, non? Sí, para elevar la autoestima, para relajar a una persona en concreto. Hace poco escuchamos una noticia de una persona mayor que estuvo a punto de robarle en su casa y un policía que sabía tocar el piano y que en su casa tenía un piano, con la música la señora dejó de estar tan angustiada y hasta sonreía, ¿no? Entonces la música es terapéutica para ti. que nos la transmite y para nosotros que la recibimos. La verdad es que yo creo que has conseguido sacar toda esa angustia a través de las notas de la Ao marxe, guitarra. gústame componer cancións, de hecho, vou Hoxe traes cantar. un tema propio, Sí. non? Que ben, pois desexando escoitalo, non? Sí. Veña, Sergio, pois a disfrutalo, que é o importante. Un aplauso moi forte. He encontrado la playa en la que jugaba de pequeño, la foto en la que salía sonriendo, y me he acordado de aquel abrazo. Me han contado que aún sigues preguntando por mí, que aún te acuerdas cómo fui contigo y de aquel invierno desafinados por aquí. Qué bonito, Sergio. Bueno, a ver que nos di o xurado da túa actuación. Xa sabes que o primeiro que che teño que pedir é ver que facemos coa caixa. Veña, colle. Colles caixa? Veña, moi ben, outro valente hoxe. Bueno, primeiro se ten que desenchufar. Queres que vaia eu a por ela? Colleche... Non, vas ti? Vale. Sí. Non, el di vou eu, non sei xa que... Non se fía. Bueno, primeiras impresións mentres Irma, ti gustouche o tema? Xa que ti non tes que mollarte él va por la despois. caja, porque está claro que tiene que ir a por la caja, ha cogido una discretita, bien. En esa canción habla mucho del pasado, pero su presente, tu presente está hoy aquí. Has triunfado, enhorabuena. Rocío, antes estábamos a falar de lo que a música axudou aquí a Sergio, pero creo que Sergio tamén é o vehículo para axudar coa súa música a toda esa xente que creo que se pode sentir identificado con el. Sorpréndeme moitísimo, creo que a veces cando pasan estas cousas, bullying ou cousas que afectan a integridade mental da persoa, creo que condiciona moitísimo igual pa facer o traballo que fas ti, compoñer e falar. E creo que estés no punto de poder facelo e poder soltar todo iso que ti tes dentro, creo que significa que xa está todo ben, xa está todo curado. E logo, leo na ficha que tes un canal de YouTube onde falas de saúde mental. Creo que é importantísimo, polo que creo que es un artista enriba do escenario e un artista con toda esa xente que estás a axudar. Moitísimas, moitísimas felicidades. Hoxe, por certo, quen che acompaña aquí a Xuntos? Miña parella. Ah, sí? Sí. Que ben, entendo que tamén é un apoio para ti importante, Sí, a verdade, non? con ela levo pouco, e a verdade é que me estaba motivando bastante. Pasei de pasar de casa de mis pais a convivir con ela, e a verdade é que é un apoio moi grande, e dame todo prácticamente. Oh, qué bonito, eh? Cantas declaracións románticas estamos a vivir hoxe aquí, eh? Moi bonito. Pois nada, un placer coñecerte. Vai aí ao backstage e moita sorte ca caixiña. <laughs> Triana, a nosa cuarta concursante que xa está aquí con nós. Triana, como estás? Ben. Bueno, mirade que raíña temos aquí hoxe no escenario. Estás nerviosa, Triana? No. Estás tranquila? Ai, porque vai tan nerviosa? No, digo como Va, estaba hombre, así, non tal, ves que está. claro. Mira, é a primeira vez que estás na tele? Sí. E que tal? Como te sintes? Ben. Con ganas de bailar? Sí. Diana, explícame unha cousa, que eu estou un pouco pez neste sentido. Que é single? Participar por single. Pois é o mismo que bailar en parexa, solo que sola. Ah, bueno, igual, entón non é o Solteira mismo. bailando. <laughs> Claro, a Xa me ver, eu quedou penso claro. que Triana non está nerviosa porque, a ver, ten só 8 anos, Claro, single pero solo. moita experiencia xa participando, Inglés. non? En campeonatos. Oh, yes. Eres toda unha gañadora. Ti queres adicarte á danza, Sí. Triana? Telo claro. Sí. Sí, claro. Bueno, Irma, que che parece que a xente así nova teña xa clarísimo cal ten que ser o seu futuro, Irma? Mira, no la he visto bailar todavía y de ti me gusta hasta el nombre, porque mi hija mayor se llama así, Triana, se llama como tú. Bueno, tú como ella porque eres más pequeñita. Pero fíjate que hace un ratito estábamos comiendo en una sala preciosa que tienen aquí al ladito de los estudios, bueno, dentro, y has pasado tú, creo que con tu madre. Pues según caminabas, digo, pero si es un artista, ¿quién es? Y he preguntado, no sabía que venías a participar. Eres un artista hasta caminando. Disfrútalo y fuera esos nervios, cariño. Bueno, ademais encántame porque vés moi ben acompañada, como di Irma, que non se está mirando dende aí diante, que están aí co móvil sen perder detalle, con esa cara de orgullo. Quen é? Quen é? Mamá e abuela. Ai, que bueno. Pois, que chulo, non? Que ánimos che dan, non? Aí tan pretiño antes da actuación. Sí. Bueno, pois creo que Triana está desexando deixar de falar, empezar a bailar Así que imos a darlle un forte aplauso e a disfrutalo, Triana. Madre mía. Menudo final. Menudo final, Qué pasada, todos aquí coa boca aberta, madre mía. Bueno, agora opina o xurado que che pareceu, que lles pareceu a actuación, pero temos que decidir que facemos coa caixa, Triana, collemos ou non? Sí, collemos. Sí, collemos? Veña, pois vai aí para lá a escoller unha caixiña que ven, porque de momento os nosos catro concursantes escolleron caixa e hoxe é un día máxico, hoxe é San Xoán, así que por Dios, hoxe ten que sair ese pase directo que aínda non apareceu por aquí. Ven comigo, corazón. Qué bonita, é que é unha artista, como Qué di Irma, guapa. que andares ten. Qué guapa, estaba súper, súper concentrada bailando, mirando para a cámara, o sea, xa eres toda unha profesional con 8 anos que tes, non, Triana? 8 aniños. Xa fixeche a comunión? No. Ai, que bo ano, seguramente. Bueno, ben. Tania. Triana, ese final que non me esperaba eu, estou de acordo con Pili que ibas moi concentrada e de vez en cando estábame fixando eu que eu non sei se era que mirabas para a mamá e para a abuela que se che escapaba así como a sorriso de que ben o estou facendo. Gustouche a túa actuación? Sí. A min tamén me gustou moito. Noraboa, Triana. Gracias. Tania, é que importante saber que cando un fai as cousas ben, ela Sentirse aporta seguro. Ah, que sí. Claro, e notouse en Triana. Triana, ademais é que creo que o público estamos acostumados a ver este tipo de baile, como dicías antes, en parella, Pili, porque single significa sola, o sea, Yes, sola. Solteiro, claro, solteiro Tú lo solo. sabes, Rubén, ti sabes Home, eu o que sou solteiro xa de por vida. Mira, Un single de oro. Chamoume Un atención, single de oro. ademais dela, que ao principio, para a xente que este na casa, notouse como un baile lento, pero é que é moi importante a súa posición corporal. Como dicía Irma, ela notouno xa cando camiñaba, vale? Eu noteino na súa verticalidade, na súa posición de espalda, a súa amplitude de corpo. E es que ten, como dicía ela, 8 aniños. A cousa apunta maneiras aquí, Triana. Que sí. Promete. Sí. Unha artistaza en potencia, ademais cunha familia maravillosa, porque estábamos vendo detrás do escenario que ves, creo que o teu pai, o teu irmán, pero eu quero pedirlle por Dios a túa nai e a túa avoa que pasen, por favor, a darlle un bicazo á nena. Animádesvos. Claro que sí, un aplauso moi forte, porque esta nena merece que lle dedes unha aperta enorme. Precioso. Claro que sí. E Triana estaba desexando, É que estaba desexando, é que foi correndo aos brazos, foi correndo aos brazos. Un poquiño como de ánimo, non? Despois de todos os nervios. Vinde por aquí, por favor, para que se vos vexa ben. Non, mamá e avoa, sí. Que orgullo de nena. Que orgullo, sí. Que sentides cando a vedes bailar? A ver, é moi especial. Ela empezou bailando danza coreográfica nunha escola da Estrada que se chama Sondo Dance, porque non encontrábamos parexa. E seu irmán levaba anos competindo. E hai como un mes e medio decidimos empezar a competir así en single. Competimos na Estrada con tres ensaios, logrou un cuarto puesto de sete. Oh, que guai. No, non, está que non E para. cheguei, sí. E ademais encántame porque ela como que ten claro que se quere dedicar a bailar. Sí, ela solo é bailar e cantar. Ai, que Ah, bueno. cantar tamén. Voulle preguntar a avoa tamén, que está por aquí. En fin, que se lle cae a baba e non me extraña, Hombre. claro. Claro que sí, moi orgullosa dela. Por certo, outro Bailando neto, o irmán, baila sí. tamén ou non? Sí, con parella, sí. Galego de baile estándar o ano pasado. Bueno, madre mía, vaya familia, Irma. Fijaros que ella cuando se baila sola, vamos a ver, ella baila sola como es que no, todos los fallos, todas las cosas, es mucha más responsabilidad porque te escudas en otra, en tu pareja, ¿no? Y yo he visto que antes te tocaba la falda, la licra nerviosita, y cuando te has puesto a bailar, incluso el monitor lo utilizaba como si fuera un selfie. Claro, como si estuviera ensayando, como si fuera el espejo. Vas por el mejor camino, mi vida. Felicidades y a la A familia verdade é también. que sí, con este apoio familiar, que eu penso que imos ver outro reencontro bonito aí detrás do escenario, non? Que está aí o teu irmán, e a ver que lle contan por aí detrás a Rocío Padín. A ver. Moitas grazas por vir a Nada, Xuntos. gracias. Triana, moita sorte despois que a caixiña. Gracias. Cos puntiños do xurado, que xa está aí Pili concentrada, cos papeis, a ver que pasa. Un aplauso moi forte para Triana, como fermosa é a pinta desas sardiñas que está aí, cociña, que te cociña Manel. Claro, que planazo, Pili, esto de vir a Xuntos e porse aí de barbacoa. Espero que estén vendo o programa, polo menos. Sí que ten tele. Non xa vi, Xa lle xa vi, puxemos pero unha tele alí. Bueno, en vida coral, como estás? Moi ben. Bueno, que gusto coñecer a estos concursantes eh, eu que a maxia deste concurso, Irma, que veñen cargados de soños, Sí, non? sí. Neste caso coral, que tes ganas de volver a dedicarte á música, non? Sí, efectivamente. Xa dende moi pequeniña gustábame, pero nunca tiven oportunidade, así que bueno, nunca é tarde, non? Claro, porque ela non, Pili, adicouse á música de xeito intermitente, non? Combinando con outros traballos, e que non é fácil este No, mundo. No, a verdad, que está estudiando tamén. Sí. Tuveches por varias orquestas, acabas de decir. Sí. E fai 2 anos que non cantas en ningunha orquestra, nin grupo, No. nin nada. Porque Non, te estás dedicando a estudiar. Sí, bueno, despois de deixar as orquestas dediqueime a ser masaxista, porque xa tiña un ciclo superior de estética, pero agora pois púxome a estudiar outra vez e vou facer enfermería veterinaria. Ah, que guai. Moi ben. Unha muller polifacética e hoxe, por certo, que nos vas traer? Así que estilo che gusta? Que canción nos vas facer? A ver, a min gustar gústame todos os estilos, pero hoxe vou a facer unha canción de Pastora Soler que titúlase Te despertaré. Ai, que bonita, que bonita. Bueno, Pastora Soler, unha gran artista, ti tamén, así que a disfrutalo desta experiencia. É a túa primeira vez na tele? Non. Non? Xa tes entón xa esto pan comido, non? Bueno. Segue impresionando un pouquiño? Sí, sempre. Bueno, pois nada, ti esquece que hai cámaras, a disfrutalo e pra ti, que quede. Gracias. Un aplauso moi forte. Respirar tan profundo y sin dudar, lucharé hasta el final. Te despertaré bajo un cielo de auroras, te despertaré cuando estemos a solas. Abrázame, no te soltaré, sigo aquí a tu lado, no te dejaré. Mientras busco un corazón por ti amaré, te despertaré cuando el alma no llore, te despertaré cuando entienda ilusiones. Escúchame, no te soltaré, sigo aquí a tu lado, no te dejaré. Mientras tenga un corazón por ti amaré, tú vuelve mi amor, en la vida ya me ocuparé yo. Oh. Gracias. Que bonito coral, a verdade é que escolleches unha canción moi fermosa. Bueno, 4:24 da tarde, a ver que lle pareceu ao xurado. Que facemos coa caixiña? Tentamos a sorte? Non? Non. E iso? É que eu non teño moita sorte. Entón, Bueno. casi que non tento a sorte. Prefires quedarte coa puntuación que che dé o xurado? Sí. Esa está. Bueno, pois moi ben. Primeira da tarde que non colle caixiña, así que nada. Imos a escoitar a... Mira, yo no creo en la suerte. Rubén. Yo lo que creo es en las oportunidades Bueno, que xa, tengamos. pero se colles unha caixiña... Ya, pero lo tiene muy seguro. Ha tenido, para mí, has tenido la mejor de las escuelas, que es poder actuar, cantar con orquestas. Ahora cantas canciones de otros artistas y llegará un momento en el que cantes tus propias canciones. Ten Eso muy espero. claro si quieres dedicarte a esto. Es difícil, pero si quieres dedicarte de verdad a ello, lo conseguirás, porque además tienes el apoyo de tu familia y una canción con corazón, con sentido, y lo lograrás. Felicidades. Gracias. Pili. A min gustaríame, porque vexo aquí na ficha, Coral, que gañaches un concurso cantando un Bailar Pegados. Sí. Cántanos un cachiño a Ai, capela. Cántame a min esa canción. Ai, temazo. Cántanos un cachiño a capela, porfi. Qué bonita. Bailar pegados es bailar, igual que baila el mar con los delfines. Corazón con corazón, en un solo salón, dos bailarines, abrazadísimos los dos, acariciándonos, sintiéndonos la piel. Oh. Gracias. Bueno, cando cantei esta canción tiña 5 aniños, eh? 5 anos, en Ai, serio? non se acorda, non ves? Non ves Home, como deixou sí. huella? Buah, que ben o fixo, eh? Moi ben, Increíble. Coral. Con isto acábasme de demostrar unha cousa. E é que importante é a canción que escollamos. Sempre di Pili, é o tono na que escollamos a canción. Porque eu, persoalmente, na canción que viñeches a cantar, gustoume moito o comezo, pero cando subiu de tono é unha canción moi complicada, porque o grave é moi grave, pero despois, cando sube, tes de que poñer intención, moitísima intención. E eu víate sufrindo un pouquiño. De feito, hasta facías así como ca mirada para arriba, como dicindo, venga, a ver se chego a esta nota. A ver, en realidade non estaba pensando en si chego a esa nota, estaba pensando en lembrarme da letra Ah, porque vale. eu equivócome moito coa letra. Tranquila, eu tamén, non pasa nada. Benvida ao club, non pasa nada. Pero bueno, sí que é verdad que cando me poño nerviosa, cóstame subir. Vale, Cando pero eu normalmente non teño refiérome problema. a como che luciu a voz por exemplo, Entendo. no tema que acabas de facer a capela, que é moito máis complicado aínda lucir a voz a capela que, por exemplo, como che luciu ao mellor no outro tema. Persoalmente a min gustoume moitísimo máis e xa me ganaches facendo ese tema, non? Porque eu dixen, creo que o tema que escolleu para vir aquí, pois a min persoalmente non me acabou de convencer no momento do agudo. Unha opinión persoal, eh? Pero sí que tes unha voz moi bonita. Entón, ten en conta aí eses detalliños que che poden a veces xogar unha mala pasada. E ahora que Vale. estamos super exixentes nesta edición, pois... E además es que Pastora Soler os seus temas, Tania, Uf, son son moi complicados e precisamente teñen moito percorrido as cancións dela empezan como moi aireadas ás veces esta en concreto e logo acaban coa voz con moitísima potencia. Entendo que hai que pasar pois por moitísimos estados, entonces para min Tania o resolveu bastante ben, porque é complexo, pero eh? Aínda así. Moito nivel, 4:28 da tarde, Coral, moitas grazas. Corra aí o backstage. Benvida, como estás? Gracias. Moi Mimi, dende Ourense, rapaces, a nosa última concursante da tarde. Bueno, ves con ganas? Sí. Aquí hai que vir con ganas, eh? Sí. Bueno, vou intentar deixalo todo aquí. Pégate aí o micro para que Vale. te escoitemos ben. Venga. En que grupo estás? Que dixeches que estabas nun grupo desde hai 2 anos, Sí, non? Grupo La Noria. Ajá. É unha formación nova de Ourense. Bueno, o nome é novo, pero xa levamos 2 anos, eu tamén levo 2 anos, polo cual son principiante. É música de verbena ou Verbena, sí. Verbena, Sí, ajá. de todos os xéneros. E música animadiña, aí, o que apetece agora, un pouco non? de todo. E hoxe que nos vas a interpretar? Pois como últimamente o tema Remember se están volvendo, pois dixen vou arriscar un pouco e vou cantar unha que foi un temazo de Rosalía, Everybody's Free. Ajá. Despois vou deixar unha sorpresa para a segunda ronda, non lo vou dicir agora. Ah, Vale. Vamos paso a paso. Vamos paso a paso. Bueno, a xente, claro, ten aí preparada na recámara por se acaso, ¿no? Claro, hai que vir Moi ben. preparaos. Optimismo aí, ganas de pasar, eso gústanos. Pois nada, Mimi, que ten pinta de ser un torbellino, todo enerxía, así que nada, dalo todo no plató de Xuntos. Un aplauso para Mimi. Gracias. Sister together to make it through. Someday your spirit will lift and within time. Hoping the story that's open and way to live it to you. I never resume how I never I can. Everybody's real, feel good. Everybody's real to feel good. When out of family, best to make it through. Sometimes I'm worried you're helping you wasting time. Hoping the reason you're waiting to leave it, you hold it to you. I'm hoping to story alone the heavy us through. Everybody's real, feel good. Everybody's real to feel good. Everybody's real, feel good. Everybody's real to feel good. Everybody's real to feel good. Moi ben, Mimi, vaya temazo aí discotequeiro, moi ben, moi ben. A ver que se lle gustou o xurado, ahora lle preguntamos. Pero antes, que facemos coa caixa? Bueno, pois como me considero unha persoa que me gustan os retos, pois habrá que arriscarse, non, para darlle un pouco de xogo a Claro esto, que non? sí, senón a vida pa qué? A ver claro que ahora, sí. a ver, Veña, que hoxe ten que sair ese pase a final, de verdad, que hoxe o día de San Xoán, noite máis máxica do ano, non, rapaces? Hoxe ten que sair ese pase directo. Home. Bueno. Levo o meu paquetón de Navidad. Outra que colleu a pequena. Panetone aí. Bueno, Pili, que che pareceu? Ben, non sei se foi polos nervios, Miriam, que vin por aí polo medio algún desafine. Sí, pero é que os nervios aquí sempre florecen un pouquiño, eu teño que admitilo. Sí. Sí. No, non se pasa solo a ti, que nos pasa a todos, eh? Moi bonito é estar sentado e falando, pero cando nos toca ir chegar aí a cantar, Próxima sempre vez unha cachofa de ducha e unha cortina, e así ponémonos no ambiente, verdad? Claro. Polo demais tes un tono de voz moi bonito. Sí, non sendo esos pequenos desafines que hubo por aí polo medio, pero tes un tono precioso. O sea, un Gracias. tono de voz precioso. Me gusta muchísimo tu actitud. O sea, cuando has dicho al principio, no, y he traído para la segunda ronda una canción, escúchame, es así porque eso contagia a la gente. Y por otro lado, fíjate que cuando has dicho lo de la caja, mejor una, coger una grande y todo esto, tú cuando ensayas, ¿te pones auriculares? O sea, Sí. ¿tú oyes tu voz? Sí. ¿Pero por qué pones carita de...? Sí. ¿Por Porque qué? estou botando de menos. Primeiro,. Mira, cando me tiñan que acostumar a sen micrófono, que xa foi unha transición un pouco raro, e agora o non estar, dixen, ui, donde está o meu compañeiro? Entón, bueno, Bueno, que claro, non é o mesmo cantar na ducha que cantar aquí en Xuntos, pero dígoche unha cousa, estiveches fenomenal. Agora xa, Gracias. se a sorte da caixa nos acompaña, logo a ver que fai o xurado coas puntuacións, que de novo temos aí seis pedazo concursantes hoxe, a ver que pasa. Mimi, un placer coñecerte. Gracias, Corre aí moitas ao gracias. backstage. Aquí a uns metros só ben están os nosos colaboradores. Bueno, espero que non comecen, Pili, a comer sen invitar todavía. Ai, que esperen por min, que non poden empezar antes que eu chegue. <laughs> Entendo que estarán colocando todavía e todo, porque son aínda as 4:45 da tarde e un pouco cedo. Bueno, de seguido iremos aí a ver como vai esa sardiñada, pero agora o que toca, sabedes que están aquí os nosos seis concursantes agardando cal é, pois, esa puntuación do xurado. Lembro que os que teñan a máis puntuación, os catro deles que teñan mellor puntuación, pasarán á segunda rolda que veremos ao final do programa. Estiveron, pois, durante a publicidade aí o noso xurado intercambiando papeis, discutindo como sempre, porque nunca estades aí de acordo, pero Pili, tendes xa a decisión, podemos comezar. Bueno, pois sí, temos. Que remedio, non? Que remedio. <laughs> Sempre nos gustaría que se quedaran todos, pero non pode ser. Así que, nada, comezamos con Soemi Crew, que aquí temos a un representante, porque claro, viñades 13. Todos, claro. <laughs> Pero bueno, notas aí a presenza, aí escoitas aí detrás do plató como están aí animando. Mirade, mirade, aí están dando folgos aquí o seu representante no plató. Bueno, Pili, puntuades, imaxino, o noso grupo de Teis de Vigo. Sí, vamos a puntualos. Veña, pois Tania. Bueno, a verdade é que eu xa vos lo dixen un pouquiño todo antes, transmitistes un bo rollo, foi a mellor maneira de comezar hoxe o programa, vindo todos con ese flow que traíades. Paréceme unha idea xenial a de que vos xuntedes cada venres para ensaiar, para disfrutar e para desconectar, e sobre todo que nos viñestes aquí tamén e nos fixestes disfrutar a nós. Así que eu pola miña parte, esta tarde vouvos a dar un 8 polo todo o bo rollo que nos transmitiste. Grazas, grazas. 8 puntos, Rubén. Soemi Crew. O primeiro dicir, si non me equivoco, dixeches antes que eras o último integrante en chegar. Último, sí. Mira que confían en ti e Sí. che queren que che deixan aquí de representante. Sí, señor, pedazo Puxéronme equipo. esa losa encima, non? Mira, o que de todo o grupo que gústame máis é que cando se pasa a ser pai, que eu non o soy, pero mas, non son pai, pero o imaxino, é que a vosa vida pasa a formar parte de se converte a vosa vida nos vosos fillos. E creo que este momento que conseguides os venres, un ratiño xuntaros e abstraeros de todo o traballón que dan os nenos, creo que é o mellor que podedes facer. E aún por encima, facelo así de ben e vivir experiencias como esta. Mira, por todo iso e polo traballo que conlleva, tedes 8 puntos tamén na miña parte. Puntos. Gracias. Pili. É un pouco, xa vos lo dixen antes, paréceme fantástico que distintas xeracións estedes reunidos todos os venres para facer o que vos gusta, que é bailar. O grupo estuvo moi, pero que moi ben. Anímovos que sigades facendo música urbana porque vos queda moi chula. Eu esta tarde vou vos a dar un 7. Ole, 7 puntos, Grazas. 23 puntos do xurado. Moi bo xeito de arrancar. Agora espero que, en fin, que o que haxa nesa caixiña non nos rompa aquí. Isto abro ahora. Hai que abrilo, hai que abrilo. Chegou o momento. Que remedio, pero veña, va. Que pasou? A ver. Ai, non! E de aí la leche. 18 puntos para Soemi Crew. Pero eso es peor. Buah. Es peor que puntuar. É peor que puntuar, di aquí. Lo mejor de un concurso es presentarlo y si no estar en el jurado y no tener que puntuar. <laughs> Hasta este momento, pero ¿cómo puede ser eso? Irma, Que se lle vai facer? pois se que o das caixas é así. Que mágoa máis grande, mira que cariñas aí no backstage. Bueno, isto só acaba de comezar, 18 puntos quedan para Soemi Crew. O xogo é así, pero bueno, aínda quedan moitas valoracións. A ver que pasa. Imos a ver, Tino,. puntuación nos dá o xurado. Pino que Tino que agarra aí forte esa caixa grande que colleu. Tamén hai Mimi. Ahora non a quero. Agora non a quero, claro. A ver, é que as caixas pois poden darnos alegría ou como agora este baixonciño. A ver que pasa. Pili, puntuamos a Tino? Pois sí, vamos a valorar a Tino. Tania. Tino, eu creo que foi unha boa decisión a que tomaches na túa vida, isto de deixar o ladrillo, poñerte a facer humor, creo que é superimportante, ao igual que deixarme con bo sabor de boca e con ganas de seguir escoitando máis os teus chistes e os teus contos, non? Porque si un minuto e medio a veces se me fai longo, pero hoxe contigo non, será que me gustou. Un 7. 7 puntos. Rubén. Tino, que importante é a risa, rir na vida e botarlle alegría a esas situacións que a veces pasan e que son inevitables. Sí. Creo que a túa figura, cando estuvimos aquí falando coa túa muller, é super importante na túa familia e que por sorte ou por desgracia o teu papel na familia non o temos todas as familias na casa. Creo que é importante sempre un familiar que no Nadal, nas eses momentos familiares en que ceamos todos xuntos, este unha persoa como a ti, que colle e fai que toda a familia pase un bo rato, pero un bo rato de verdade, como fixestes esta tarde aquí. Por todo iso, tes 7 puntiños, vale? 7 puntos de Rubén. Pili. A min paréceme admirable que unha persona se dedique a facer humor hoxe en día, porque non é nada fácil, nada facer reír cos problemas que temos todos, que todos sabemos, pero estuvo bastante ben. Hoxe as puntuacións que vamos a dar pois non van a ser moi excesivas, pola sencilla razón de que este ano estamos tendo un casting, un elenco impresionantemente con talento, e a ver que pasa. Eu pola miña parte vouche dar 7 puntos tamén esta tarde. 7 puntos, 21 puntos para Tino, que de momento adianta aquí a Soemi Crew. Imos coa caixiña, non? Eu xa esta tarde, despois de arrancarse con este baixón, xa me dá unha mágoa que non... Pero bueno, Irma, eu sou así. Ai! Es bueno. Non sei, as caras de Rocío pérdenme. ¡No! Que contrastes, eh? De abaixo a arriba. Pase de ouro, mirábame Tino coa estrela en plan, Rocío, esto que é? Pase directo a final, é dicir, nin sequera semifinal. Tino na final da cuarta tempada de Xuntos. Tino. Bueno. Buah, Oye, primeira vez que sae igual esta que entrase, tempada. igual que Buah. entrase a túa muller che deu Mira, mira. sorte, non? Buah. Seguramente, no, ahora quédeme un pouco sin palabras, a Buah, verdad. no, a mí estáme latendo o corazón cando vi. Mira, mira, mira a túa muller, onde está? Aí con vos. Bueno, bueno, bueno. Bueno, esto asegúranos unha cousa, que na final imos ter risas aseguradas, eh? Pero absolutamente. Pois seguro, seguro, bueno, seguro. Irma, que ti es das miñas que creen estas cousas das enerxías e que esto tiña que pasar en San Xoán. Sí. Solo Buah. podía ser hoy, ocurrir esto. Yo cuando he visto vuestros ojos digo, madre mía, aquí hay una bonoloto, una cosa de ese estilo. Felicidades. Unha viaxe ao Caribe, bueno, un pase directo á final, Sí. Noraboa, un pase directo entre todas esas caixas. Xa sabemos, é verdad, rapaces, que hai un, o sea, que pase directo xa non imos a ter máis esta tarde, pero espero que poucos puntos negativos. Bueno, pois tras esta emoción, imos con Sergio. Ides a puntuar a Sergio, rapaces? Vamos a puntuar a Sergio. Veña, moita sorte, Sergio. Gracias. Sergio, noraboa por superar todos os obstáculos que che puxo a vida, por saltar todas as pedras que se che puxeron no camiño e por refuxiarte en algo tan bonito como é a música e que o fagas tan ben. Sabes o que me pareceu do teu tema? Que me gustou tanto que me gustaría, non sei se o tes gravado ou algo. Tengo cuenta en Spotify y Pois Yes. gustaríame escoitalo cunha banda, como que me faltou batería, faltoume, estaba Sí. moi ben a túa guitarra e voz, pero como que creo que pode ser un tema que me guste moito co resto da banda. Eu esta tarde vouche dar un 7, noraboa. 7 puntos. Sergio, xa falamos da túa situación persoal, de todo iso que has vivido e que estás sobre todo afrontando moi ben e todo o que vas a axudar a xente. Pero falando da parte musical, creo que tes unha voz moi persoal. Lémbrasme o canto al canto de Loco, a Dani Fernández. Tes esa voz, pois como dicía Tania, de banda, de bar, de esas que mola moitísimo. Tes. Espera que me estás poniendo nerviosa. Se cae todo o tempo, eh? Ai, gracias, Irma. Que faría eu sen Irma, eh? Moitas gracias. Un aplauso Moitas para gracias. Irma. Guapa. La tita Irma. 7 puntiños. 7 Muy puntos, bien. Pili. Caiche todo, Rubén. Ai, case todo. Hai cousas que van pa arriba e outras pa baixo. Pa baixo, parece. Bueno, esto, Sergio, ten toda a razón os meus compañeros que tes un toque de cantautor maravilloso. Gustaríame, como di Tania tamén, velo en banda, pero tamén me gustaría escoitarte pois así relaxada nun pub tomando algo, escoitando os teus temas propios, que debe ser moi, pero que moi bonito. Eu esta tarde tamén che vou a dar un 7. Moi ben, 21 puntos. De momento, logo non la aclaras, Pili, pero entendo que o ter xa un pase directo, Xa nada, ti nos xa sabemos xa que non vai a participar nos duelos. Veremos que catro finalistas temos na segunda rolda. Bueno, ai, que non abriu a caixa, ai, Dios mío, que iba mesa con Triana, eu xa como teño esta alegría, xa non quero penas. Bueno, veña, imos a ver que hai nesa caixiña, por Dios, algo bo. Va. Ai, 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 ai. Mais un! Moi bien. Moi ben, 22 puntos, agora sí. Imos con Triana. Esta nena que ten un arte que non pode con el. Pili, vades a puntuar a Triana? Sí, claro. Moi ben. Tania. Triana, antes Irma dicíache que xa che viu madeira de artista só ao camiñar. E a verdade é que é unha delicia mirar para ti e non só polo guapa que eres, eh? E o ben que che queda ese vestido, senón que eres todo dulzura, eres todo alegría. E gustoume moito como fixeches hoxe a túa actuación. Eu non che podo dar esta tarde máis que un pedazo de 9. 9 puntos. Triana, guapa, que está guapísima de ese color azul ceo que alumbra todo este plató. Mira. Azul ceo. Azul. Feo, cielo. Claro. Ai, eu tamén lle entendí feo. No, azul precioso como Deixa ela. o aparato baixado que che queda Sí, anda aí mellor. a voltas. Mira, antes contaba túa nai que estivestes aí unha época buscando parella de baile. E como hoxe estamos falando de San Rubén Xoán, sabe facer moi ben o a espagar. sorte. Ai, no, non o quero repetir. No. Mira, Que xa se lesionou aquí. creo que non encontraches parella porque eso é o que quería o destino, a sorte. E creo que foi un gran descubrimento para nós e para ti, para túa nai. Creo que tes que tirar por aí e explotar toda esa arte que tes, vale? 8 puntos. 8 puntos, Pili. Gracias. Ai, Pili, que pensa, repensa. A todo isto non vos estades preguntando que estará a facer Manela aí fora ca sardiñada? E Irma, que estamos aquí tan tranquilos, e aí está, non? Nun ratiño haberá que ver que fai este home aí fora, non? Yo la verdad que estoy nerviosa. Bueno, porque non nerviosa, estou cun pouco nunca me fame había tamén. visto en esta situación. Me parece un acierto total lo de las cajas porque es que te cambia todo de golpe, ¿no? Pero bueno, vamos a ver. Sí, os concursantes levan o peor. Bueno, Pili, que temos a puntuación de Triana, que estás aí Triana. dubidando. Como estás ahora nestes momentos? Ben. Gustaríache volver a bailar no programa? Sí. Bueno, pois vamos a intentar a ver si é verdad. Eu esta tarde vouche a dar un 8! 8 puntos. 25 puntos para Triana, que ten que abrir esa caixa. Agora mesmo, corazón, vas Mira en que cabeza. caja, parece Non un me des un dálmata. disgusto, eh? Ai, que só queremos alegría xa neste programa a partir de agora. En cabeza Triana con 25 puntos, temos un pase directo, temos a Sergio con 22, tira por aí, sí. Uf, que tarde, señores, de infarto, eh? Bueno, 23 bueno. puntos, corazón. Segues estando en cabeza, Triana? Sí. Ai, pobre, como quedou? Non Sigues pasa nada, tranquila? eh? Sí. Sí, bueno, esta muller encántame porque é imperturbable. Ti tranquila, Triana, de momento seguimos estando aí. First puesto, sí. Bueno, imos con ela. Pili, ides a puntuar a Coral? Veña, pois Tania. Coral, un pouquiño o que che dixen antes cando remataches de cantar. Gústame moito a túa voz e ganáchesme na canción de a capela. Simplemente. Dicía o Pili, estamos un pouco exixentes porque ao final toda a tempada que estamos tendo é de moitísimo, moitísimo nivel, entón ao mellor algún desaxuste que non nos guste, pois sempre hai que penalizalo, por decilo de algún xeito, vale? Pero eu esta tarde vouche dar un 6, a pesar de esas pequeniñas cousiñas que non me acabaron de convencer, pero a base tela, igual hai que ter un poquiño en conta á hora de elixir o tema, persoalmente. 6 puntos de Tania. Rubén. Coral, estoy moi de acordo con que estamos moitísimo máis exixentes e sobre todo porque no talent a verdade hai que dicir que habitualmente tenemos moita cantidade de cantantes, vale? Entonces sí que coas voces estamos exixentes incluso de máis. Esta tarde, 6 puntos da miña parte, vale? 6 puntos de Rubén. Pili. Coral, como che dixen antes, tes unha voz moi bonita, pero interpretar a Pastora Soler é moi complicado e notei en falta no tema interpretación. Cantáchela lineal, intentando salir do paso, pero faltoume polo medio moita interpretación escoitando a Pastora Soler. Eu esta tarde vouche dar un 6 tamén. 6 puntos, 18 puntos. Bueno, ela non colleu caixa e visto como vai a tarde, pois creo que foi unha boa estrategia. Sí. Porque hoxe, bueno, tivemos ese pase de ouro, pero moitos puntiños negativos, así que colócaste aí con 18 puntiños. E bueno, ben, agora facemos... Sí, dime, Irma. Me dice, sí, mi pinganillo, sí, que las sardinas ya están, ¿sabes? Amiga. Entonces quiero, hoy no me quiero perder nada, comprendes? Ah, que vas ver semanales Entonces, como no he tenido que puntuar, me voy a manllar, vale? No, mira que lista. Mucha suerte, mucha suerte. Bueno, pero agora, Pili, agora imos aí a ver que tal esta cousa Irma, aí fora, que non? boa hora. Claro. Dirige aí, que boa hora. Pero vamos a ver. Veña, que nos queda un concursante e imos ver como Vamos vai rápido, aí que a sardiñada. Veña, Mimi, Tania, puntuación para Mimi. Miriam. Miriam, va. Pois mira, creo que os temas como que me tardou moitísimo en explotar o tema, como que me foi moi lento ao principio e cando xa me estaba empezando aí un pouco a gustar, xa me remataba. Non me terminou de convencer, había bastantes desafines, igual non te escoitabas ben, pero eu teño que ser xusta co resto de compañeros e esta tarde vouche dar un 5. 5 puntos, Rubén. Miriam, eu véxote a verdade no futuro como unha desas estrelas que canten nunhas macrodiscotecas e tal, pero creo que hoxe non foi o día, teñen razón os compañeiros, non estaba a voz moi estable, vale? Xa o verás na casa. 5 puntiños, vale? 5 puntos para Mimi. Miriam, non teño dúbida que o fas moitísimo mellor. O que pasa que os nervios xogan moi malas pasadas. Falloume aí, houbo uns desafines que a mí me quitaron un pouco a puntuación para menos. Eu vouche dar 6 puntos esta tarde. 6 puntos, 16 puntos para Miriam, que ten caixa. Así que imos ver como queda a cousiña despois da sorte das caixas hoxe tan dispar, eh? Ai, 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 non. Tan grande a caixa e pouca nota, o que pasa aí? Equivoqueime de caixa grande, levou no outro. A ver, buah, madre mía, que carrusel de emocións hoxe. Menos 3 puntos, 13 puntos, eh? Bueno, vou dicir que deixei o bo pa segunda ronda, por eso que quería explotar a forza aí, pa convencer. Pero como de caprichoso é isto das caixas. Quero pedir un forte aplauso para todos. Agora imos a recapitular, compañeiros, un momento por partes. Vamos a ver cales son os catro concursantes que se van a ver na segunda rolda. Primeiro, Triana, ven para aquí. A primeira finalista da tarde con 23 puntos. En segundo lugar, ven aquí conmigo Sergio con 22 puntos. E con 18 puntos empatados pasan tamén a segunda rolda Soemi e Coral. Vinde por aquí. Pois moi ben, un gran plantel, pra esos duelos, Pili, do final do programa, non? Pois sí, moi ben. Moi Estupendo. variadiño, temos baile, temos canto, temos aí Tino está aí dous pasos pa atrás, Tino xa como ten o seu pase de ouro, pois Tino xa ven por aquí, vai a ver como espectador estos duelos. Imaginabas que, en fin, que esto ibas a chegar e encher. No, non suelo ter moita suerte, no. Pero mira que vota primitiva nada, tío. Ah, non hai maneira, non. Pero eu cando vou votar pillo hasta cerrado, eu moi mala suerte, non. Pois mira, Tino, viñeches a Xuntos, vémonos na final. E Mimi, temos que despedirte, pero foi un placer coñecerte. Moitas gracias. Sabedes esa sorte das caixas, efectivamente, iguais de tamaño, pero sorte dispar Vou esta con Irma tarde. a comer a sardiñada. Veña, imos á sardiñada. Mira que me teño a estas horas, que sempre me teñen sin comer. Chicos, que? Como pasamos, non? Din avisando, Manel, como vas? Perfecto, Pili, aquí tes unha boa sardiñada. Madre de Dios, que pintaza teñen. Tan preciosas, eh? Como fas? Manel, como as O principal é ter unha boa grella. É por botar as sardiñas paralelas aos barrotes, porque se os botas ao largo dos barrotes, cáenche pa baixo. Canto tempo? Nada, cando estén tostadiñas por un lado, dáselles a volta, non queimadas, eh? Tostadiñas a volta, outro pouquiño e pa mesa a comelas quentiñas. Que ricas, como se nota que son de Ribeira, Son de Ribeira, maravillosa. son. Bueno, pois eu terei que probar, non? A ver, chicos, que? Eu quero un cachiño de pan. Ah, mira, mira como a viña. Dámalle barro, mira o que viña ela. Ah, proba, están buenísimas. Sí, buenísimas. Riquísimas de riquísimas. Bueno, non estamos aquí de leria, pero supoño que o programa terá que seguir. O sea que, a ver que nos toca ahora. E os nosos compañeiros, espero que moi pendentes da televisión e de Xuntos, pois aquí uns metros facendo esa sardiñada. Imos asomarnos aí a ver que están a facer. Bueno, la alpeira está exquisita, pero como estaban as sardiñas? Oh? As sardiñas. Buenísimas, bravo. Hombre. Bravo. Mira, Irma. Xa se di que no San Xoán a sardiña molla o pan. Aí Ahí está, pues perfecto. Y no cantabas tú también antes. ¿No quieres cantarlo? No, mira, pregúntalle, non, tú non queres saber do futuro. Eu quero lle decir a Irma que temos hoxe aquí a Marián Góngora, sabes que esta é unha noite meiga, pois vamos a pedirlle desexos a Marián Claro, que está pero aquí. vos queredes saber de todo. Por ejemplo, el amor en general. El amor. Sí. Que amor, Irma, por Dios. Un conxuro para o amor. Sí, o ¿qué has dicho tú? ¿Qué? Eu quero saber si vai haber moneda. Money, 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 money. Vamos poner money, sí. Pois a ver, cojo aquí unas cartas. A ver, coño, unhas cartas aquí. Estas oye. cartas te pueden arreglar la vida. A ver. Ai, mira, si temos uns galureiros aí, que veñan, que veñan. Pues Que logo, venid venga. también. Pártele un poquito, que tomen los niños. Mira, a ver, pártele al muchacho, hombre. Vamos a dar un cacho de larpeira aquí tamén. E logo, venga, vámonos. Ahora sí que podemos ir saltar a cacharela. Ahora vamos a saltar a cacharela, vámonos. Hombre, tendréis que probarla. Se deu a sardiñada, Manel. Cheira un pouco, pero non vos chega aí, verdad? No, Foi a unha verdade tarde que non. moi... Menos en tu pelo. No, el pelo no, el pelo no. Nosotros sí tenemos un olor a Le eché sardina. una buena mascarilla y no me cogió. Gomina, botoulle gomina ao pelo. Bueno, que tal se lle dá a Manel esto de cociñar, Estaban buenísimas, rapaces? Manel, as cousas como Sí. son. Gracias, gracias. Mas sabes que non quedaron nin as raspas. No, nin as raspas. Bueno, Nin eso. moi ben, moi ben. Que soedes facer por San Xoán? Pois eu sempre celebro ca miña familia a sardiñada, hoxe non o vou a facer, claro está, porque Bueno, aquí teño en Xuntos. actuacións, pois menos mal, porque xa lambín unha sardiña, porque hoxe non as iba a lamber. Pero si sí, pasámoslo pipa, vamos para a aldea, la sacamos de karaoke, Rocío, a la sardiña va, sardiña ven, churrasco va, churrasco ven, e despois karaoke, e despois saltar a cacharela, por suposto. Ai, eu voume apuntar á casa de Pili. Para Vos, Puri, por sacar Ribeira, que facedes? Pois facemos fogueira, como di tamén, bueno, cachareira, como di cacharela, como di Pili, e as erviñas de San Xoán que non falten, Tamén, porque xa todas as que nos metemos. trouxo Puri para mañán lavar a cara pola mañá. Bueno, é que vin antes aí con vos con a sardiñada a Marián. A Marián Góngora, sí que nos estuvo dando a Irma pero máis a mí uns que vos contou, conselliños. pero que ven logo, non? A Sí, claro, pero non che vamos dicir o que nos dixo a nós. Claro. Ah, bueno, Eso pues é secreto, verdad, Irma? Sí, yo también saltaré y además, fantástico que este año tengo como imposibles, que de momento parecen imposibles, pero no, también dependen de ti, el cambiar tu suerte, tu destino. Y hoy todo lo voy a quemar en esa hoguera. Pois que bonito, pois de seguido nos contará Marián como facer, non? Para esos feitizos, para ter o amor, os cartos. Que che vai dicir, Manel, ti que fas en San Xoán? Fillo, Pois en como San Xoán celebrades aí San Xoán, por Cene? pois, normalmente é unha reunión familiar, además son o único da familia, somos unha familia grande, son o único Juan. Entonces eu celebro o santo sempre. Hoxe no, porque hoxe estamos aquí tamén. Paseino moi ben en familia tamén, eh? Home. Xuntiños en familia, o pasei Tranquilo moi que ben. San Juan propia mañán, eh? Sí, bueno, o sea, pero que déixate escaquear. Normalmente o San Juan xa o paso máis Sí, home, sí, claro, sí, máis claro, cansado, sí. Tantos ritos por San Xoán, este El último fuego que purifica. El fuego. Yo recuerdo a mi bisabuela y mi abuela, que me ha contado mi madre, que ellos por la mañana iban a lo mejor al canal cuando estaban viviendo en el campo y se lavaban la cara con esa primera agüita. Sí. Sí, y luego la conservaban a lo largo del año. Eso purificaba, Sí, les... Eu na miña casa o cacho, as ervas gárdanse durante todo o ano e ata que non chega a nova fogueira non as... Eu non sei se se leva Non nos as vosos sitios ou non, pero pola miña zona lévase moito tamén mangar os portales estas Sí, portas, sí, lévase, a que aparezcan alá a 2 quilómetros, as macetas da planta que tes todo diante da casa aparécenche no medio da carretera, e todo moi bonito. <laughs> En serio, ti, Puri? Pois mira, que nos trouxeches efectivamente Mira, estas ervas por favor, aquí a por todo o favor. equipo. Pois mira, eu nos facemos a cacharela ca sardiña de todo eso e despois saltamos a fogueira tres veces. Pero tirando sal para atrás por encima da cabeza, que di que é para quitar as meigas, o meigallo. Claro, Ai, que ves, os saltos, eu non o número de saltos depende da zona, Impar, non? impar, Sí. suele ser impar. Na miña zona son 9, polo menos a miña Nove. familia nós sempre Nueve saltamos 9. saltos. Sí. 9. ¡Vámonos! Tania! Bravísimas, Pili Pampín, Tania Beira, sei que non podía faltar este temazo, verdad, de Ana Kiro, un día como hoxe, verdade? Unha canción maravillosa, Galicia terra meiga, claro que sí. E nós, pois agora imos a descubrir, Ai, non, Rocío, Pili? que eu non me iba a sentar, que eu quero ver que está aquí Mariana, quero que me adivine o futuro. Claro. Por Dios. É que estaba dicindo Boa tarde, Marián. Como ven Pili a mesa tendo aquí a Marián, que nos va a contar todo todiño. Marián, moi boas tardes. Boas tardes, que tal? Marián Góngora, que nos vai contar pois todo o que temos que facer esta noite. Que facer. Bueno, qué bonita esta mesa, Marián. Que está preciosa. Hermosa. Preciosa, preciosa. Pero vamos a lo práctico. A ver, pero que queredes, a ver, pero que queredes saber? Que queredes saber, rapazas? Que Yo es que el motor es el amor. El motor es el en amor. general. Ai, a mí eu teño xa, eu quero saber do Pues carto. venga, me Bueno, vas pero amor hai que mantelo tamén, non? A Sí, ver. xa se mantén solo. Pero Hombre, son pero- rituales que podemos Eu hacer. son práctica, Marián. Rituales que podemos hacer en casa Esto con lo podemos elementos hacer. que tenemos Mira. en casa. Vale, esto é pra traer o amor ou pra manter o amor, Para non? manter el, para ter o amor. Para ter amor. Veña, solteiros, Tanto da tomade nota. familia, de amigos, Bueno, sí, do marido, do novio, De quen amigos, de sexa. todo. Eso Vale, que é, bien. Marián? Que hai que facer, Que hacemos Marián? É un cordón, Un cordón. verde. Vale. Entón tes que facer A ver. Irma, Sí. siete nudos, máis ou Siete menos nudos. cuenta, sí. Sí. Ten. Voy a repartir. Ti traballa tamén. Tamén, anda. trae. Ay, qué Traballa. bien así. Ninguén sí, dixo que o de Eu traer necesito amor varios por vos, que non me chega nada. Pa fora amarralo, fácil, digo. se sete nudiños. Vale, hai que facer sete nudos. Sete nudos. Sete nudos. Sí. Que significan Ay, Dios alguna mío, qué cosa cada uno. Siete o- nudos son los siete nudos de amor. Lo que le Ah. pides el amor. Ah, fíjate, yo creía que era lo de San Currufato este, ¿no? No, que le hace mi madre lo de los nudos. San Cucufato es Eso, cuando quieres Cucufato. buscar algo que has Sí, perdido. Es verdad. Ajá. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. E unha vez que teñamos os sete nudos, Ya Marián, los tenemos. Catro. Venga, Sete ¿qué nudos. hacemos? Entonces, se enciende una vela rosa. ¿Tiene que ser rosa? Rosa, para el amor es rosa. Sí, Ah. bueno, es que el rosa. Sí, tú, vamos, tú eres la que lo sabe. Por eso te lo Sí, estoy sí. diciendo. Vale. Y entonces encendemos y tenemos también pétalos de rosa. Vale, Y pasamos incienso de jazmín por encima. Sí. Para que las fuertes energías del amor vayan para vos e para todos os que queiran. Ah, pero esto ya es mío para mí o en general? Eso es en general. Ajá. Vale, Eso es vale. en general. Para el Moi ben, amor. e unha vez que lle botamos despois así ese temos incienso todo eso y en una bolsa Sí. de color vermello metemos el cordón, Sí. le echamos un poquito de Purpurina. purpurina roja, Sí. Purpurina E anoten canela. na casa. Canela, Canela que es afrodisíaca. Que es afrodisíaca y atrae el amor. Ai, ai, ai. O que no se te vaya, yo con O que no se me vaya es con que no suficiente. Esto, Marián, podémoslo facer calquera de nós na casa. Entendo que antes da noite ou Antes das 12 da noite. Antes, Vale. importante, antes das 12 da noite. Y metemos unos pétalos de rosa. Sí. Ah. Esto lo cerramos con el cordón vermello y le hacemos siete nudos. Sete Ah, nudos otros outra vez. siete nudos. E que facemos co saquiño, Marián? Dos, O sea que vamos a repasar Tres. la cuerda con siete nudos, Corda con sete canela, Canela. la purpurina, lo hemos pasado antes. O incienso este de Con jazmín. incienso. Hemos encendido una vela rosa. Sí, porque le pedimos, y ahora le decimos símbolos de amor dos poderes desta noite máxica, atrae cara a min o amor que me está destinado, para encher a miña vida de amor e ledicia polo poder deste saquiño de San Xoán, que así sexa. Que así, que así. Entonces te lo regalo para que lo guardes y lo conserves. Y se guarda en el armario o en la habitación. Ah, muchísimo, en el dormitorio. En el dormitorio de cada uno. Sí. Ay, qué bonito. Y puedo tenerlo para siempre. Para siempre. Esto Ah, se garda na muchísimas casiña gracias. todo o ano, Marián. Todo ano. Ai, gracias, qué bonito. muchas gracias. Bueno, Ilusión. pois xa na casa tomastes nota, non? Vos aí na mesa tamén, non? Tamén. Perfecto. A ver, María, xa o Aí amor Javi di xa, que estaba sen xa parar de está. tomar E nota. agora pa que veñan os cartos, A que? ti, claro, como sempre queres o diñeiro. Eu teño que cambiar de coche. Pois lo de los Pili coches vai ao anda un práctico. poquiño farruco. O que? Están un poquiño caros, non? Bo, bastante, por eso Bueno, digo. pero se temos sorteo. Por eso che pregunto si van vir ou non van vir. Entonces, A ver, agora imos este cun feitizo toca para a ti. traer A os ver, te cartos. toca a O diñeiro. Os Aquí cartos. que teño que Atentos na Ahora casa. coges esto. Sí. Que no nos falte dinero, que no Que nos os falte veáis, es un trozo como de medio metro de cordón rojo. Cogemos siete hojas de laurel. Ah. Sete Sí. follas de laurel. Que El yo ya las siete tengo es aquí mágico, el número siete es mágico. Siete. Y entonces atamos. Utilizamos también canela. Por eso me gusta tanto a min o arroz con leite. <laughs> Porque lle boto canela. Sabes, non? Vale. Y entonces atamos. Si están las hojas secas o secas, o tiernas, tanto da das igual. secas ou verdes. Da igual, son hojas. Son hojas. Se non tendes canela na casa, tendes tempo todavía a ir a mercala, eh? Porque pros feitizos de San Xoán sabemos que é importante. A ver, la canela bueno, hai en dime por todas aquí las os compañeros casas. cando Espérate remate que se xuntos, me está por suposto. deshaciendo todo. ¿Cuántos nudos tienes que hacerle? ¿También siete? Yo siempre hago 7 nudos en todas las cosas que tengo que anudar. Bueno, pero non é fácil co laurel facer aí os sete No, nudos, sobre eh, Irma? todo cuando está seco. Cuando Porque está claro, seco. se te Te pode rompe y romper. entonces, si Pero, quiere... pero, ai, que, pues gracias, Irma. Pili, ti veste capaz de Mira, facer fíjate, va a ser aí para ella, os pero sete mira. nudos no laurel? Sí, sete. Sete nudos. E por aí na mesa, rapaces. Levo eu, se non os Eu polos cartos Ti dis que sí. vou saltar ahora. Ya está, mira, ya está. Y lo Uri, hai que coller sete follas de laurel, Mira, una botarlle vela canela e amarilla, facer que un te lo nudo. estás perdiendo, que es una Sí, vela no, é que querían Tiene aclaración. que ser Amarilla. de sándalo. Ah, vale. Sándalo. Y entonces cogemos que hemos pasado por la lumbre, Sí. o sea, por el fuego, por el incienso. De sándalo y lo metemos en todo una dorada. En una bolsita dorada. Sí. Y Con moneditas. metemos 7 monedas. Para que atraiga, claro. 7 monedas doradas. ¿Y yo que me encuentro todos los días monedas? Da igual, Todos los días de mi vida, digo que me lo encuentro en la calle. da igual la cantidad de, da igual, Siete. da igual. Y lo cerramos. Sí, claro, que sean mejor de un céntimo si no, Claro. que hay un dinero ahí que mañana pa'l pan lo necesitas. No, nunca se puede gastar ese dinero. Ni el que te encuentras. El que te encuentras tampoco. Adiós. Ah, bueno, Bueno, qué estoy dato fatal. Yo Bueno, me encuentro todos los días Porque monedas. el dinero que se encuentra quiere decir que es que está viniendo la riqueza a nosotros. Ay, madrecita. Ah, anotada Tienes en la casa, que ¿eh? guardarlo. Vale. Lo guardas. Vale. No tienes una hucha de Vale, tus vale. hijos. Sí. Por sí. alguna habrá por casa, pero que no sea la de ellos, porque si Vale. no te quedas sin él. No, Vale, normal. Tiene que ser, Bueno, e Esto que es para facemos ella, con ¿no? este saquiño, Este? Marián? Con este saquito se guarda en casa. Ajá. No armario tamén, ou donde Donde guarda sus cartos. No, ojalá guarda. Bueno, pois Pili levas aí o saquiño pro conxuro que quería para traer os cartos. Pois sí. E vedes que aquí na mesa Hai temos moitas aquí cousas. moitas Sí, ervas, salud, porque hemos dicho que amor, agora trabajo. entendo que nos explicará Marián que facer con elas. Xa ten Marián estas ervas Pois sí. para ese ritual de purificación que non pode faltar cada San Xoán. Y entonces En que tenemos consiste, Marián? Pues mira, de madrugada hay que recoger el agua de los 7 manantiales puros. Pero el que no lo tenga le sirve el agua del grifo de su casa. Claro. Ah. O el agua del pozo. Vale. Pero lo ideal sería con el agua de las 7 fuentes. Agua que corre, ¿no? Agua que ya, corre. Ya. Agua que no esté quieta. Ya. Y entonces ponemos y le pedimos por las energías del universo, del agua, que con la luz del sol del solsticio nos traéis la fuerza y la luna llena para que nuestra salud y nuestra vida de futuro sigan siendo o sean para siempre maravillosas. Y tienen que ser 7, también 7. Siete, 7 Todos botellitas. son 7. Vale. Como las hierbas son 7. Vale. E logo esa auga, Marián, temos que Esa agua, lavarnos. normalmente tenemos que lavarnos la cara el día de San Juan Claro, por la como mi mañana bisabuela lo hacía. Y santiguarnos y pedir al universo que nos envíe todo lo bueno que nosotros necesitamos. Amor, el que necesita amor, dinero, el que necesite dinero, salud, la salud, que es muy importante. Buf, e como non, importantísima. o traballo. Claro Por que sí. suposto. Sí, Marián, sí. cales son as 7 ervas que temos aquí? Mira, aquí temos romero, nogal, fiuncho, o hinojo. Hinojo, sí. Menta, y después está el jazmín. Ah, mira. Que yo también le echo el jazmín. Sí. Y ruda. Ajá. Esto é o que temos que deixar, non? Ruda porque es la planta de la que espanta a las brujas y los males. Uy, ¿cuál es esa, la ruda? <laughs> Es esta pequeñita. Pero ¿y dónde la encontramos? Es fácil de encontrarla. Es fácil de encontrar y te la venden en cualquier floristería, en cualquier sitio. Ruda. E deixamos estas ervas aquí para facer ese En el ritual rocío. de Para purificación. mañán pola mañán lava la cara. Y el que quiera ducharse con ella se la echa por encima y se lo puede hacer también. ¿Hay que echarle sal? Un poquito Yo de le sal. echo un poquito de sal al día siguiente para conservarla, la que me queda, y para guardarla durante todo el año. Ah, que interesante. Bueno, pois o que aprendemos hoxe con Marián, ademais con tempo, Pois verdade, a na verdade que casa, para pór en práctica Y que todos pueden estos poner en rituais. práctica todo eso, que Hombre, son todos, cosas todos. normalitas que tenemos Moi na sinxelas casa. de atopar en calquera tenda, o sea que esta noite todos a implorar. Grande o noso xurado. Bueno, que tiñamos, Pili, verdade, moitas ganas de saudade de ti, non? Por suposto, menos mal que xa empeza o martes. Aí estou eu frente á televisión. A TVG imos Co a que estar. nos gusta a ti a mí un culebrón, Pili? Un buen salseo. Un salseo, efectivamente. Vos, vos. <laughs> Imos estar aí pegadas á tele. Bueno, 6:21 da tarde. Chegou o momento de dar de novo a benvida aos nosos catro finalistas da tarde. Benvidos de novo. Soemi, Criu, Triana, Sergio e Coral, que se sitúan xa no centro do plató. Xa sabedes que só dous poderán pasar á semifinal, hoxe tivemos un pase de ouro directo, pero agora este é un momento importante porque eles teñen que volver a actuar e o xurado ten que decidir a configuración deses duelos, deses cara a cara cos que imos a celebrar esta segunda rolda. Lembro que tivemos, dúas actuacións de baile moi distintas, a de Triana, de Soemi Criu, dous cantantes, tamén de estilos moi diferentes Sergio, cantautor, fai os seus propios temas, temos a Coral, que se atreveu aí cunha canción de Pastora Soler. Non é fácil, pero tendes que decidir, xurado, como van a quedar estos duelos. Uf, Rubén, por favor. Irma, isto é moi xa, é que Momento difícil. É que é complicado, eh? Sí. Pois sí. Porque son disciplinas diferentes. Exactamente, eso hai es moi moito en importante. xogo. Exactamente. Bueno, tendes a decisión, Pili? Ai. Presi. Pois sí, xa temos. Veña. Que cariñas teñen os nosos concursantes? Bueno, pois Pili, como queda a configuración deses duelos? Cal sería o primeiro duelo da tarde? Pois a primeira persoa, bueno, a primeira no, o primer grupo que vai a competir será Soemi. Soemi Criu, dá un paso adiante, por favor. El é o representante, lembro que eran 13 aquí este grupo de teis que veu hoxe a Xuntos. Aí están, detrás do escenario agardando. E con quen se vai enfrentar por unha plaza na semifinal Soemi Criu? Pili. Pois parécenos lóxico que xa que os dous viñeron a bailar, que se enfrente con Triana. Triana, moi ben. Bueno, pois xa temos, non? Os dous duelos que imos a ter, un duelo de baile, non? Paréceme moi xusto pola vosa parte, teño que dicilo. Un duelo de baile entre Soemi Criu e Triana. He dado un paso adiante para que vos vexan ben, un duelo de canto Dúas disciplinas moi diferentes tamén entre Coral e Sergio. Bueno, pois empezamos, non, queridos? Sí, pois vouvos a pedir que vos sentedes nesas cadeiras os integrantes do segundo duelo. Empezamos, entendo, por Soemi Criu, que foron os primeiros. Triana, senta ti tamén, por favor, aí. E ben comigo, teremos que chamar ao resto de compañeiros, non? Que pase Soemi Crew! Soemi Crew, voume apartar para que se coloquen ben aquí no plató de Xuntos este grupo de pais de teis de Vigo, distintas xeracións, un mismo espírito festivo de baile, sabedes como aquí os animan dende plató, os animan dende detrás do escenario. Estades preparados, rapaces? Sí? Dime que sí. Pois nada, moita sorte, rapaces. Empezamos o noso duelo. En la calle me conocen como el hip hop, the hip, the real dance crip. La cara de los jóvenes del país es el turro más pegado. What the fuck is this? Si tu número es contado, 34, 4, 4, 4. Ya tú sabes, como sabes, sonando los bares. What you think about it? Ya la avisen a los sellos para que se preparen. Porque la calle pide salsa, compás, compás, comparsa. Un poco de un poco más de la balanza. Millonarios quieren comprar mi esperanza. Nego 50 millones les alcanza. ATR, Vido, gangsta. La promesa como Leo Messi en Barça. El único que escuchaba rap desde la panza. Bye, bye, bye. The girl them skill. Thunderball, some me give it to, some me give it to, some me give it to our girls. 5,000,040 naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Thunderball say, well, I'm on the way, the time cold. I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, Bravísimo Soemi Crew, noraboa, voume quedar con Fran. Bueno, vaya arranque de novo, eh? Que enerxía. Que enerxía, sí. Que enerxía, moi ben, así me gusta. Bueno, primeiros integrantes do primeiro duelo da tarde. Triana, que observaba ben aquí, corazón, un aplauso para Triana, que observaba ben aquí a actuación. Que difícil, o vai a ter o xurado entre estos dous. Triana, como viches o teu competidor? Ben. Fixérono ben, non? Sí. Pero bueno, eso a ti ponche presión ou esto motívate para facelo aínda mellor que antes? Aínda mellor que antes. Sí, bueno, que maravilla. Que maravilla. A verdade é que competición máis chula, porque os dous sodes dignos gañadores, pero bueno, é a quenda agora de Triana. Vouche pedir, Fran, que agardes aí na cadeira. Ti preparada? Sí, ela xa vai a colocarse. Un aplauso moi forte para Triana. Maravillosa Triana, ven aquí conmigo, vaya final aí por todo alto. Uf, menudo primeiro duelo da tarde. Ven conmigo, Fran. Aquí temos os dous integrantes deste primeiro duelo, os nosos bailaríns de hoxe, Triana, 8 anos, Soemi Crew, ese grupo interxeracional directo dende o barrio de Teis en Vigo, pero só pode quedar un. Triana, Irma, mentres delibera o xurado, quero preguntarche ti co corazón que escollerías, porque que complicado, eh? La primera actuación se han superado. A su primera actuación de la primera hora de la tarde, ¿no? Sí, se han os dous, sí, superado, sí. han estado brutal. Y nuestra niña Triana, pues claro, ella los miraba y trataba incluso de interactuar y bailar con ellos, ¿no? Entonces, madre mía, tan pequeña, ese cuerpito tan pequeñito, tratar de superar a esas 13 personas que ponen todo el corazón, pues es muy difícil. Pero, hija, me has emocionado mucho. Normal. Ai, que nos gusta emocionarnos aquí en Xuntos. Bueno, Pili, tendes esa decisión? Pois sí, temos, pero custounos un montón, porque os dous merecían estar na final. A verdade é que sí, eh? A verdade é que sí, xa sabedes que, bueno, pois que isto é un concurso, que as normas son así, e que non quero estar agora no pelexo de Pili Pampín, que como presidenta dos xurados achega con esa estrela que lle colocará no peito do primeiro finalista da tarde. A ver, costounos un pouco ao xurado decidir quen vai pasar dos dous á final, porque os dous sodes maravillosos. Que linda. Cada uno no seu, ela de baile single, ahora xa me queda single, e os de danza urbana. Pero como eu vexo que ou vimos que ten un futuro maravilloso e aínda é moi noviña, que lle queda toda esa vida por diante, guapísima. Hoxe vamos a pasar Soemi Crew. Noraboa. Bueno, aquí todo o plató dándolle a noraboa a Triana. Ai, nada de estar triste, eh? Está aquí esta nena, eh? É que mira o que che dixo Pili, emocionaches que está emocionada. Irma, venga a darlle un abrazo, por favor, que o estás desexando. Ademais a Triana non lle fai falla estrella, eh? É que Ela é unha estrela xa. Ela é unha estrela. Efectivamente. Muchas gracias por la lección, no te pongas de espalda, tan importante que me has enseñado hoy. Gracias. Y felicidades. Ademais, Triana é unha campeona porque ela estaba sola contra 16 persoas moitísimo máis maiores que ela. Entonces, Triana, o que te tes que levar do concurso de hoxe é unha, o ben que o fixeches Dúas, o linda que eres e vamos, é que estás pa comerte. E tres, que a próxima vez que volvas, estamos segurísimos que aínda vas volver facendo, que é imposible xa facelo mellor do que o fas, eh? Pero valo facer é que E o mellor, Triana, sabes que temos unha repesca. É verdad. Quen sabe si volvas ao programa estás na cuarta final de Xuntos Quero Ser Artista. Nunca como pasou se sabe. con Javi na terceira, por Bailarín exemplo. tamén. Nunca se sabe. Así que nada, agardámoste, Triana, xa eres unha estrela, como dixo Rubén. Así que nada, corre aí coa túa nai, coa tú avoa, que están aí no backstage. E volve moi prontiño, acompáñoche. Ai, Dios mío. Ai, é que o corazón, cantas emocións. Bueno, xa temos primeiro semifinalista. Vouche pedir que te sentes aí na cadeira, ca túa estrela no peito. Madre mía, xurado, vaya primeiro. Foi difícil, Foi Rocío, difícil, moi difícil. Ai, quédome co corazón encollido, pero bueno, espero que Triana volva moi pronto aquí ao noso Xuntos Quero Ser Artista. Bueno, imos, seguro din por aquí no público, claro que sí, un artista, unha estrela xa. Bueno, continuamos, 6:34 da tarde, quédanos un duelo por resolver. Sergio e Coral, por quen queredes comezar, Pili? A quen queredes ver en primeiro lugar, Pili? Pois Sí, ¿no? Sergio, vamos a empezar Sergio, por que actuou tamén en primeiro lugar pois Sergio, ven aquí conmigo. Claro, Mentres aquí o noso compañeiro Pepe entra no plató porque teñen que enchufarlle a guitarra, en fin, pois colocar a Sergio para a actuación. Teño que confesarvos que me quedei co corpiño un pouco así, eh? Creo que o plató enteiro, eh? O plató enteiro, eh? Pero o malo desto é que un ten que quedar fora. Claro. Xa. Xa. Si puidésemos pasalos a todos, porque é que eran os dous merecedores, pero é que solamente tiñamos oco para un. Sí. Eu diría que esta decisión, para min, polo menos, foi unha das máis difíciles que tomei aquí. Pero bueno, hai que pensar o que dixo Pili, hai repesca. Hai entón, repesca. Igual Xa. ten a oportunidade na repesca. Quen Vaya sabe? carrusel de esto es sempre así, Inma, un carrusel de emocións Pero es aquí. maravilloso, es que fíjate, no solo es un artista, una persona que viene, un grupo, no, es que hay una historia detrás. Y cuando ya en la ficha tienes cuatro detalles de Xa su vida. empatizamos con eles, collémoslle Ai, cariño, claro. isto así. Bueno, xa temos a Sergio preparado, así que un forte aplauso. Comeza o segundo duelo. Qué bonito, que sensibilidade, a verdade, a de Sergio, que delicadeza en cada actuación. Bueno, Coral, que estaba mirando atentamente o seu rival, ven conmigo corazón, e vamos a comentar aquí os tres. A actuación, como viches a Sergio? Moi ben, gustoume moito. Ti estás satisfeito? Sí, a verdad que sí. Sí. Bueno, como ves a Coral ti como rival? Moi fuerte, la verdad. É que non hai rival débil aquí no noso Xuntos Quero Ser Artista. Bueno, pois vouche pedir, Sergio, que agardes xa na cadeira a ver que tal o fai Coral. Ti que nos vas a cantar agora, Coral? Pantera en Libertad, de Mónica Naranjo. Buah, ven se temazo. Pois nada, colócate aí no escenario. Un aplauso moi forte para Coral. Menudo segundo duelo. Que dous grandes cantantes, Sergio cantautor, Coral, que cantou antes por Pastora Soler e agora Mónica Naranjo. Adiante. Gracias. Buah! Madre mía, Coral e Sergio, Sergio Coral. Vaya duelo para rematar o programa, ven comigo. Corazón, vaya dous. Teño que dicir que estou moi de acordo co que dicía antes Irma, ahora pregúntolle, pero a min deu unha sensación, non sei vos, que vos crecestes nesta segunda actuación. Pode ser? Tamén hai menos nervios que ao principio. Menos nervios, non? Sí. Xa vistes o plató, xa, bueno... É verdad. Ai... Pero dos catro gustounos máis a segunda actuación Sí. que a primeira. Sí, tamén. Pero dos catro que pasaron, eh? Sí, Pero eso suele pasar, ¿no? Sí. Quizá la primera. Con máis ganas na segunda, sempre, non? Ah, non sempre, pero nesta ocasión sí. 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 Creo que se viñeron arriba todos, eh? Moi guai. Bueno, sabedes que ten Pili Pampín a estrela na man, que lle vai a colocar a o concursante que vai a acompañar a Soemi Criu na final, mentres terminan aí de discutir un pouquiño entre eles, porque están aí todavía con algunha dúbida, porque vaya tarde temos. Irma, que é o momento de dicirche, corazón, que foi un placer enorme terte hoxe no programa. Muchas gracias. Tes que vir máis. Me habéis hecho un regalo grandísimo. Gracias. Muchas gracias. Pasáchelo ben? Sí, lo he pasado genial, de verdad. La mejor tarde de domingo. Ai, Muchas que ben. gracias. Encántame porque vinche emocionada, rir, Sí. e gustounos Es que, moito a túa visita, un Irma. plató de televisión es casi mi casa, entonces aquí se queda mi vida siempre. Eres unha grande, eu xa sabes que te Gracias. admiro moitísimo, un placer enorme terte Muchas aquí, gracias. Irma Soriano, Gracias. grande. Gracias. Bueno, quédanos un minuto de programa, Dios mío. E Pili, Ahora vai Rubén. Voy eu. Ah, vai Rubén. Voulle pasar A patata quente, non? A patata quente. A patata quente que Bueno. esta tarde, Rocío, estivo moi quente. Bueno. Ai, a ver, que Rubén? Mira, Rocío, Sí, dime. estivemos aí dándolle voltas á situación. Estábamos primeiro para un lado, logo para outro. Costou moitísimo. Que tarde levades, eh? Mira, de Coral... Pero dime, que Dime. decantou a vosa decisión, Rubén? Pois mira, a decisión a decantou que encantounos moitísimo, por exemplo, a voz dunho dos contrincantes e do outros gustounos a súa imaginación Historia. a súa, Veña claro. que nos vamos. Pois Rubén, mira, quen vai á semifinal? Ra, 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 ra. Sergio! Maravilla, Sergio Soemi Criu.